Pois o sábado foi un día que quedará marcado para sempre, igual que outros días, non, para Nacho. Estamos aquí con Nacho e tamén estamos con Miriam. Moi bo día, Miriam, como estás? Hola, moi bo día. Pois bastante fastidiada, a verdad. Que aconteceu o sábado pasado? Pois o sábado pasado aconteceu que, como algún sábado, vou a buscar o meu irmán á estación marítima de Vigo para traelo a Cangas e pasamos aquí o día porque eu vivo aquí en Cangas. Xa ás 11 da mañá, cando embarquei para ir a buscalo, atopei unha plataforma de madeira, unha rampa de madeira para acceder ao barco, que non sei se está homologado ou non, pero non sirve para sillas de roda con motor, porque o motor o teñen pola parte de abaixo. Claro, o problema destas cadeiras é que quedan enganchadas en esa táboa, en esa rampla de madeira e non son capaces de superar pois ese obstáculo que unha rampla de metal sí sería que, non? E aparte os tablóns son horizontales e trociños de tablós verticales, entón moitas veces as rodas se atascan. Pedín, por favor, que me tiñan que poñer a volta a pasarela de metal que estaba ao lado. E o operario do servicio das 11 da mañá do sábado me contestou: bueno, señora, circule, ya veremos a ver si cuando venga usted con el chisme ese le ponemos la pasarela que pide ou non. Eu entrei moi disgustada e me queixei ao capitán. E o capitán moi amable me dixo: non te preocupes, que a volta vas a pasar, tranquila, non te preocupes, moi amable. E fuches a Vigo, fuches onde Nacho e xuntos colléchedes o barco de volta. Cal é a miña sorpresa ou non, porque xa non me sorprende nada cando miro que está a mesma pasarela de madeira que é dificultoso pasar. Claro, o problema aí foi que a marea xa estaba un pouco máis alta. No, eso foi a volta. E non se daba superado esa distancia. Eso foi a volta. Aí pasamos, superamos unha pequeniña distancia, porque ainda estaba a marea baixa, axudada por 3 tripulantes máis. A volta, 7 da tarde, o problema se agrava. A distancia xa era esta, porque subira a marea. A pasarela de metálica seguía ali, atada con un candado, e entón me decían que non se podía usar, Como xa non eran capaces nin de collelo, nin eu deixei que o colleran, porque a lei marca moi claramente que ten que haber unha accesibilidade para favorecer a autonomía do dependiente, me dixeron que lo siento mucho, señora, váyase usted a poner una reclamación donde cogió el billete. E un dos tripulantes animou o resto a que entrara. Venga, id entrando el resto. E que vos dixeron os pasaxeiros? Cal foi a súa reacción? Pois os que estaban máis cercanos, que estaban escoitando de todo, un rapaz e outras dúas rapazas novas, empezaron a indignarse, pero isto non hai dereito, de eso nada, saquen a rampa metálica, aquí non sube ni Dios hasta que suba Nacho. Non subades ao barco, isto é unha injustiza. Todos se solidarizaron, todos empezaron a decir: hasta que suba Nacho, aquí non sube nadie. Baixou outro tripulante cunhas tenazas para intentar cortar o candado, paralizouse o transporte de ría, porque o barco non zarpaba si unha cola de pasaxeiros enorme non embarcara, e estuvemos ali esperando, ata que chegou un barco de CIES que sí que traía a chave da cadena do candado, se abriu o candado, se puso a pasarela que eu xixín xa dende as 11 da mañá, isto foi ás 7 da tarde. E aí con esta pasarela pasamos perfectamente. Nacho, moito que agradecer a toda esa xente, non? Sí, mucho. Me gustaría dar las gracias a toda la gente que me apoyó. E a que te siga apoiando. El quere dar as grazas, moitísimas grazas, Nacho, a toda esa xente que apoiou e a toda a xente que siga apoiando. Quedamos aquí con esta historia que, dende logo, que nos encolle o corazón, compañeiros. Pois que emoción.